Nós somos unha aldea que está moi vinculada á emigración, sobre todo á emigración a Latinoamérica, basicamente a México e Brasil. E esta aldea sempre foi unha aldea de mulleres. Curiosamente, na Xunta Rectora e na Asamblea de Comuneiros, maioritariamente eran homes, é dicir, na Lei de Montes di que o comuneiro ou comuneira ten que ser o cabeza de familia. E nós non entendíamos cando as mulleres son as que traballan a terra, as que están aquí, as que son as que dinamizan a aldea, que a asamblea fora maioritariamente masculina. Entón, cando nos propuxemos dar un xiro á comunidade, empezar de novo coa participación, crear novos comuneiros e comuneiras, todo o sistema administrativo de novo, vamos a contar diso que vamos a facer, que sean elas as que tomen a iniciativa de ser elas as comuneiras. E entón, bueno, o fixemos e agora temos 92 comuneiros e comuneiras e 83 son mulleres. Entón, bueno, iso fixo que se sean asambleas moi participativas e que estén moi presentes tamén na vida da comunidade. Creo que non hai volta atrás. Recuperamos o monte para a comunidade no ano, xa vos digo, no ano 2015, despois de que estivera un período de 10 anos, desde o 2004, en abandono, bueno, pois circunstancias que se deron. Bueno, nós tiñamos o monte en absoluto abandono. Este é un monte que non temos na aldea ningún tipo de comuneiro nin comuneira que teña gando mostrenco. Entón, decidimos apostar por algún tipo de uso, ¿no? E apostamos polo piñeiro. En este caso, Pináster. A nosa comunidade non ten unha gran altitude, entón confiábamos en que este tipo de madeira pois pudera evolucionar rápido. É un monte, como din os vellos aquí, é un monte moi bo, de terra negra, e os árbores crecen rápido. Entón, foi o que fixemos, apostar por madeira de calidade. Logo viñeron convenios como o que temos con Finsa para producir esa madeira de alto valor. Tamén iniciamos outras sendas, como foi recuperar as fincas agrarias que hai na aldea para unha explotación de gando que temos cedida a unha persoa que vive na aldea. E apostamos tamén por outros usos, como agora é introducir cabalo de raza autóctona xa nas plantacións que teñen uns anos para que non impidan o crecemento dos piñeiros. E tamén contribuían a manter o monte limpo. É un gañar-gañar. Mantemos o monte limpo, mantemos alonxados os incendios e xeneramos un produto de alto valor para que se xa empregado en cuestións que teñan que ver pois, coa sustentabilidade e coa ecoloxía, non?